fai estar preocupados. A foto fixa dos datos non é mala, pero a evolución da nova onda do virus. En Galicia, é moito maior que en os países da Unión Europea, e Galicia está nunha situación de ingresos, o número tanto en Francia como en UCI non é preocupante. Estamos en unha situación de cero europeo. Se está extendendo por toda Europa. Galicia ha detectado ademais 5 novos casos de variante Delta Plus. Por tanto, se ha dado COVID por parte dos servicios de salud. Imos a seguir nas áreas sanitarias a través de antígenos nos concellos, porque sí está claro que la reunión que vamos a hacer con la hostelería los próximos días a toda a hostelería galega, así como outros eventos. Balance de choque do plan de turismo. Recordarán que fixemos varias líneas de incentivos a este sector durante a pandemia por un importe de 90 millóns de euros, incentivos, axudas directas ante a baixada dos ingresos polo peche de moitos establecementos de turismo e, ademais, puxemos uns 37 millóns de euros, ademais dos 90, para un plan de choque específico. O obxectivo de esos 37 millóns de euros, a maioría deles, o 85%, foron máis liñas para activar o turismo de congresos, a turoperación, a mellora de infraestructuras turísticas, a adaptación aos protocolos anti-COVID e tamén 6 millóns de euros para infraestructuras turísticas singulares e creación de novos produtos turísticos. Si miramos estes 37 millóns de euros desde a óptica dos destinatarios, nos atopamos en que 22,3 foron para o empresariado turístico, é dicir, para os propietarios dos hoteles, dos restaurantes, etc. 4,5 foron para os concellos, 4,2 para o bono turístico dos galegos que utilizaron este bono para baixar os seus custes de un fin de semana nun hotel e 150.000 euros para o tecido asociativo do Camiño. Como digo, estes 37 millóns de plan de choque contra o turismo, de plan de choque do turismo, xunto cos 90 millóns de axudas directas aos sectores turísticos, fan un importe de 127 millóns de euros da comunidade autónoma para este sector.